Benvidos a Todo Mal, o programa que non se prepara nunca ni se le espera. A cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Que tal? Como estás? Moi ben. Moi ben. Moi ben, Hostia, a primeira vez que me dis nun ano que levamos de podcast que moi ben. Moi ben. Aló, que che pasou, Dios mío. Completei Completaste o que? Unha hamburguesa? o Un mapa de dolores. Faltábame porque me doera o codo esquerdo e xa me doi tamén. Entón estou moi contento de que xa me doi todo. Que ben. Chega unha edad que che doi hasta cando te levantas de dormir. E aí é cando empezas a dicir: hostia, as vellas estas que din ai, lévame pronto, señor, dis, e dice, igual tiña razón. hai que ir aí. Hai que ir tirando, non? Sí. Hai que chegar a un punto na vida que dixas, por mí xa estaría. Aburrínme. Como diste, eres unha visionaria. Sí, xa por mí xa estaría de vivir, a que aburrínme, hai que ir indo, non? Bueno, conto che unha anécdota, miña avó. Miña avó, cantos anos cumple? Cumple agora en setembro 89, creo. Isto pode vos parecer feo que non sepa cantos cumple súa avó, pero cantos cumples ti? Hostia, cumplín 29 e entereime o mesmo día. Seguro que non me 19. Ou sea, xa cumplín 29. Non ves, é que me dixo mal sempre. E esa mesma semana foi como... Eu levaba, sabes, en plan... Non, cumplo 28. Foi ese día que me din conta, en plan... Hostia, non, sabes? É como se me quitaran un ano de vida, como se estivera na cárcel un ano. Pero bueno, xa vou practicando. É que hai un... que me dixeches a mí... hostia, estou preocupada porque cumplo 28 anos e 3 días despois aparece cunha tarta en Instagram que pon 29. E eu, aquí hai unhas persoas que non se enteran. Pois, vou contar unha anécdota falando de xente, bueno, de xente maior que di cousas. Xente maior, podemos chamar esta sección de xente maior que di cousas. Hostia, deixa moita imaginación. Verdad? Pareceme que é un naming precioso. Sí, perfecto. O de xente de marketing exterior É o orgullosa. título e o subtítulo na mesma frase. Verdad? Xente maior que diría cousas. Pois, miña avó foi ao médico outro día a mirar o síndrome. Ten 89 anos. Ten moi bo sentido de humor. Gostei moito vacilar a miña avó, vale? Entonces, bueno, chegou a enfermera, tal, falou-lle como sempre, de risas, e dille a enfermera: Nélida, usted sempre está contenta. E dille a miña avó: é que desde que me morreu o meu home e estou viuda, estou moi contenta. E claro, a enfermera quedou en plan, hostia, esta señora é gracioso porque miña avó nunca estuvo casada. Pois solteira toda a vida, sabes, xa como... Bueno, pois ando por aí facendo esas bromitas. O importante é o chiste. Sí. Que sea a verdade non nos interesa. Interesa o chiste, puro chiste. A ver, pois estes unha mosca, tío. De verdade, a ver que facemos. Non sei, porque a ti dache pena matala. E a mí dame que matar na man. Pois ou a matas e non miro ou botas fora. Creo que xa está morta. Ou tirar así. Sigue picando e me dando asco. Abre ali a porta. Bueno, temos que parar todos para botar unha mosca pola ventana. Porque además matala co puño tamén che vai dar asco. Non te crees. Ai, que toca. Por que vas co pantalón desabrochado? Porque sempre que fago comedia estou me masturbando. Por iso non podo salir na televisión, nin en Cuéntame. Pois, claro, nunca me din conta. De que collamos que agora? No, de que mentras faz comedia te masturbas. Porque facíamoslo por internet. Ou porque non se che ve moito. Bueno, que? Ti que me tens que contar? Que me dis? Sigue co vaso de tubo, tías. A ver, que me tens que contar por aí? Quero buscarlle un nombre a esta sección. Esta sección vai... Fai como a min. Pero quería un bo. Entón non. Quería cousas que reflexionas. Cousas que... Pois chamámoslle cousas que reflexionas. Galigotes. Galigotes parece de ligar, porque antes era galegotes e ahora... É verdad, pero acordaste que falábamos do filósofo galego, que era galegotes. Pois podemos chamar reflexións de galegotes. Vou chamar Preseiro cagando. Vale. Entonces, eu vouche tirar un par de cousas que pensei cagando
E ti se queres introduciste ou manteste ao margen porque poden ser polémicas. Vale. Vou dar titulares e despois desarrollo un pouco. Vale. A ver que tal. Esta sección se llama Pensei no cagando. Non me quedou moi ben. Locuto a ti. No, que sin voz porno, por favor. Entonces non son capaz. Bueno, adiante. Pensei no cajando, a sección de Telejaita que pensou cajando. Ayúdame un pouco. Saleu mi voz porno. Bastante, sí. O sea que se vai masturbar a xente con isto. E sin eso tamén. A xente ahora mismo, eu teño masturbado con un disco duro externo. O sea, por qué? Porque tiño cheo de pornografía. Entón, eu xa sabía o que había dentro e me dá para paja. Bueno, adelante. Veña, vai. Creo que o divorcio... Que son afirmacións, así, a lo loco. O que creo? Vale. Creo que o divorcio é un invento de mercamueble para vender escritorios. Podesme desarrollar? Ti que pasa cando te divorcias? Que vas a clases de bachata. No, que tes que marchar da casa. Entonces tes que ir a outra casa. O teu fillo ten que andar dunha casa para outra. Que fai falta que teña ahora por duplicado? O escritorio. Si seguirades vivindo na mesma casa, non había que comprar 2 escritorios. Entonces aquí andan os do mercamueble. Son os que crean os perfiles falsos de chicas con tetas que che chegan. Entonces a muller ve eso, eres un perro, hai problemas, hai discusiones, se divorcian e mercamueble vende outro escritorio. Bueno, está ben. Que tal a miña teoría? Está ben a teoría. Entonces creo que, por exemplo, o mercamueble págalle ese amigo que che di... Entón estásme dicindo que, porque as divorciadas de ouro agora mesmo, que xa as temos comentado algunha vez, son Shakira, Malú e máis Rosalía. Estásme dicindo que teñen escritorios a tutiplén en cada casa. Sí. E os homes tamén. A doble. Eu sabes que é unha cousa moi divorciada. Podemos chamar a club dos divorciados, a mellor. Venga. Que fai unha persona cando se divorcia? Unha muller, sobre todo. Eu vou dicir o que fai unha muller. Ti dis que bueno, que... Non estar divorciado, non ser muller é moi complicado que entre neste tema. Adelante. Pois eu creo que, por exemplo, estas tres que son as do club das divorciadas... Cludi, o club das divorciadas, fan 3 cousas ao divorciarse. Unha, ir a clases de bachata. 2, ir á la luna. E 3, facerse un tatuaje na muñeca. Gustalle moito a divorciada tatuarse a muñeca. Sabes, e poñer aquí o nome do fillo, ou do can, ou un delfín. A divorciada gustalle moitísimo o tatuaje. Non vos poñades números. Números, por qué? Nin aquí, eses números pequenos que tal. Sabes que unha vez vi... Parece o número dos campos de concentración. Pero que dis, tío? Joder. Vi un tatuaxe unha vez que poñía... Como era? 7 más 7, 42. Era un tatuaje que era 7 más 7, 42. Hostia, mal tatuajes, mala matemática. Debe ter un significado que non sei. Será como 1 más 1 son 7. Claro, pero fixo a súa... Joder, pero 1 más 1 son 7 era porque 2 persoas que se enamoraban eran 7 na familia. E eles eran de 7 más 7, que éramos 14 que quedábamos para a orgía. Agora somos 42 e sabe Dios de quen é cada un. Que eu creo que hai algún que é como os gatos que che salen que se folla un gato... Hai unha gata blanca, e hai un gato negro e un gato jaspeado, e hai un gato que sale negro, jaspeado e blanco. Este me levoume con dos 3. Diste logo que a bioloxía permite que si te deitas con varios homes o fillo che sale con un pouco de genética de cada un. É o que estás dicindo. A biología di que é imposible, pero eu quero creer. Eu digo que é 100% verdad. Vas máis allá. Eu digo que é 100% verdad, porque hai fillos que teñen máis cara do amante que do pai. Como me explicas tú eso? Es que non son do pai. Pois sí. Porque ti imagínate que te sale un rapaz o sea, que se parece a ti a tua muller. Sí. E ten un pirolón negro. Non sería bonito eso. Verdad que sí.
No, sería bonito. Ir facendo como lo mejor de cada casa. Pois sí, é verdade que sí. Ir collendo, sí, gustaríame. Entón, que opinas de que Mercamueble... Da trama de Mercamueble? Pois a mí pareceme que se aínda vivira Gloria Serra faría un equipo de investigación. Ai, é que están botando seguido os repetidos e digo, que morrería, porque como sempre están indo as 3.000 viviendas e máis o tema do pan e dos croissants. Gloria Serra pode ser que teña máis metraje imitando a que real. Sí. Pois esta foi a miña reflexión de... Cajando. Sí, Eu teño algunha reflexión cajando. Teño máis, Creo que o vegetarianismo, ser os vegetarianos e os veganos, son o mellor que lle puido pasar aos carnívoros, a peña que come carne. Por qué? Se ti se eres carnívoro, tes que darlle un bico na boca cando vixes un vegetariano. Porque ti, cando eres carnívoro, que é o que máis che gusta comer? Carne? E que che dá a comida vegetariana? Que unha persona non come e ti comes doble? Iso é o meu leite. Que dices? Como é? Que consegue a comida vegetariana? O sabor da carne sin comer carne. Entonces ti podes estar comendo o domingo chuletón. Por que empecé a semana o domingo? Son portugués agora. O lunes comes un chuletón. Claro, si comes martes chuletón, miércoles chuletón, jueves chuletón, viernes chuletón, sábado chuletón, domingo chuletón. Morres aos 15 días. Pero feliz. Entonces, si comes lunes como chuletón, martes como polo, miércoles xa teño que mandarlle unha verdura. Que fago? Hamburguesa vegana. É todo verduras e sabe a carne. Entonces, podes comer sempre carne e estar sano. O vegetarianismo é o mellor que lle puido pasar aos carnívoros. Pois moi ben, fixeches unha apoloxía moi bonita do vegetarianismo, Eu creo que é moi... Hostia, podemos mandar ao chaval este que era gracioso e agora xa non é. Dani... 8 apellidos vascos. Ah, sí. Sí. Como se chamaba ese chaval? Acordadelo del. Dani. Dani. O que non é Dani Mateo. Daniel. O que tampouco é... Non é Dani Mateo, nin Dani Martínez. Nin Dani Martín. Hostia! Nin Dani De Vito. Bueno, pois o Dani que era gracioso e non é gracioso. 8 apellidos vascos, bueno. Xa sabedes que é. Eu fai media hora que sei que é Dani Rovira. Aí está, joder! Está o juego. Que cabrón. Bueno, máis reflexións. Andamos a Dani Rovira para que fagas, para que o move el. Claro, porque el, a nivel gracia no, pero a nivel vegetarianismo un 10. Eu vou dicir, como persona que come carne como un gustoso, hai produtos vegetarianos que están moi ricos. Moi ben, así me gusta. Así que probadios, porque é a forma perfecta de comer carne todos os días. Ai, contaba ese. Todos os días, todos os días. Vale, que máis tes de... Se pensas moi fuerte, parece que mataches a vaca tamén. Que é o que importa, non por eso que come carne. Eu para iso prefería que subera a persona. Buah. Porque así pensas que mataches a tu peor enemigo. Que te lo comes un caldeiro. A ver, tes agora reflexión máis, que eu teño cosas interesantes das que falar. Coño, és pesado, Faime moita gracia e me pone de moi mala hostia a xente que di tes que perdonar. Podes falar máis alto, porque o micrófono non é tan bo como para recoller. Perdona, este micrófono é a hostia. As tías orellas trabucadas. A xente que di perdona, non se me dan ben as despedidas. A mí sí! A mí sí! Eu cando a miña marchaba a miña abuela para Argentina, todo era confeti, fiesta, danse máis despedidas, é que é o mejor que hai. Hostia, a ti que se xa dá ben, amigos enterros, enterrar xente, mírame pa dentro, veña, hai fiesta, que é iso? Non se me dan ben as despedidas, ni a quen. Hostia, non... Pero que esa é unha cosa que se di como excusa para non ir. Quero te dicir, non vas ao aeropuerto a despedirte de teu irmán e pois eso de excusa, ai que non se me dan máis despedir, non, que estás fubito. Sabes? Quero te dicir, é como non eres tú, soy yo, ese tipo, o sea, unha frase feita. É unha excusa de mierda. Claro. Eu pensei que era porque a mellor hai xente que se pon nerviosa e a mellor, sabes, gomita, resbala, cae no cómic, perdón, non se me dá nada. Ai, vou te dicir unha cousa, unha vez no Land Rover veu un... Esta é unha... O programa da máis de Ortega.
Vale, unha vez no programa da Mancio Ortega, porque non podemos dicir nombres según el. Bueno, unha vez veu un señor que contou unha anécdota de que de pequeno, a primeira vez que foi a un tanatorio, estaba nervioso porque non sabía o que se dicía nesas circunstancias, non? Entón, súa nai dixolle, tes que dicir, te acompaño en el sentimiento. Entón, el foi desde a casa hasta o tanatorio, repetindo todo o tempo, te acompaño en el sentimiento, te acompaño en el sentimiento, te acompaño en el sentimiento. Bueno, chegou ao tanatorio, anda a viuda e dille, que te sirva de escarmiento. É unha das mellores historias que escoitei na miña vida. E sí, creo que hai xente que se pon nerviosa nas despedidas. Mala porque fiches un teléfono escacharrado en sol. Que sí, en plan, te acompaño en el sentimiento. Que te sirva de escarmiento. Hostia, increíble. Hostia. Ah, viuda, tío. Buenísimo. Que tal esta joder? Por favor, deixa de decir esa frase, non? O que te sirva de escarmiento? No. Ah. Es cada un que fago aquí xa, coño. Danse máis despedidas. Non se me dan ben as despedidas. Pois sí, porque eu tamén son moi cobarde. Entón prefiero, antes de dar a cara, dicir unha mentira. Era máis bonito dicir, non me caes bien, non voy. Que eu te diré, Papá, como... nos vemos cando volvas de Suiza. Pero é o exemplo que che poñía, non? De non eres tú, soy yo. Eu prefiero decir non eres tú, soy yo e dicirlle, mira, es que me estoy follando a 5 ou 6. É máis bonita a mentira que a verdad. Eu prefiero follar. Non? Galegos, galegas, produciuse un engano. Levan anos queréndonos vender a moto, a ti sobre todo. Eu cuyo 69 é a puta hostia. Hai unha postura sexual, non sei se a conocedes, eu escoitei falar dela. Gostaríame practicala, pero solo o fixen con Playmobiles. Pois os dos Playmobiles. Ti dices Playmobiles? Que non, ahora teño interés pola reflexión, dai. O 69 é unha gran mentira. É unha estafa, é unha porquería. Piramidal, di eu, estafa piramidal. Porque hai moita xente unha enriba da outra. Ou seja, sería 138. Pero podes explicar por qué? É a gran mentira porque vamos a ver. A gran mentira do siglo XXI podemos chamar. E do 22 tamén, porque isto vai seguir. Vale. Vai seguir, hai xente que vai seguir facendo eso. Síguese facendo 69. A ver se estou falando. Fixos algunha vez. A ver, entón que? Vamos a ver. Igual pasou de moda, eso é unha cousa moi hippie. O hippie vai 69. Non O creo. hippie non ten tantos números. O hippie no 2 para. O 69 é ti estás facendo unha cousa a alguén mentras ti che fan algo. Ajá. O sea, estás traballando mentras te traballan. O sea, estás facendo algo que che dá traballo e estás facendo algo que che gusta. Ah. Entón, ti non te pos na liña da fábrica a meter mejillóns en latas e a comer tarta. Ti non parte la leña e comes tarta. Pois gustaríame comer tarta. Claro, pero non partir leña. Ti non estás, parto un tronco, Entón ti o que... Bueno, vamos a ver, parto un tronco, coítame. No, é peor, tiña que ser a vez. Parto tronco e tarta, parto tronco e tarta. No. Vale, tío, que non queres logo a traballar. Queres que che traballen. No, Ah. no. Hai que ser solidario. E hai que tener, como se chama isto, que sea que ser boa persona. Empatía. Empatía, Xulia. Eu que sei, eu non a teño, entón... Ti, cando tes que comer unha pirola, por exemplo, vamos a andar con sutilezas. Vale. Non vou decir felación. Pero que... Cando comes unha pirola... Non sei, non conozco. Cando comes unha pirola, comes unha pirola. Cando lambes unha crica, lambes unha crica. Vale. Te estou dicindo as palabras máis finas posibles. Sí. O que non se pode estar é as dúas cousas á vez, porque non acabas de disfrutar e o máis E importante... se son dúas pirales? Primeiro unha, despois outra. E se son dúas cricas? Primeiro unha, despois outra. E se son 7 ou 8? Aí xa que hai que organizarse, Se son 7 ou 8 repartes para toda a semana que podas ter falta delas. É como se chegas cos tapas de toda a da universidade e os comes todos os Eso é un... Oye, pois gústame esta reflexión sobre as orgías, Porque hai xente que lle gusta e dalle todo o mesmo día, depois o resto da semana, do mes ou do ano, que? Coño, repartido, por que? Claro. Hai xente que se lía con 3 ou 4 na mesma noite, para min, non, atraso. Fatal. Hai xente que tiñes aí e que pa cando... Claro. Ou dar un partido de tenis ou, que si de xente que che fai falta. Bueno, que entonces, que? Que te tes que poñer ao que estás.
Vale, porque te desconcentras, dis. Unha desconcentraste, dúas non disfrutas porque estás a disfrutar e a traballar. Entonces, así é imposible. Entonces, ponte primeiro cunha cousa. Fai a cousiña ben, sé curioso, limpiño, traballador. Higiénico sobre todo. Deixa todo ben postiño, que a outra persona disfrute, que estea ben. E cando acabou, e, disculpe, señorita, me podría tocar a mí? No. Por supuesto, caballero. Ah, bueno. Ou non, pero eso xa entra dentro do teu. O que non te podes poñer é a... Porque así non funciona, así non vai. Hai que primeiro unha cosa, despois outra. Ti non comes e cajas. Comes e despois cajas. E as dúas cousas están ben e son necesarias, pero con orden. Non podemos estar a todo. Isto é fruto del capitalismo desmesurado. Queremos todo en todo momento, a toda a vez, e andamos apurados. Tranquilidade. Non temos que ir a ningún sitio. Ai, como me gustaría que fixeran este discurso Ana Pontón en contra do capitalismo. Así que, por favor, lamberse, chuparse, por separado. Pero con orden. Primero uno, despois outro, podedelo botar ao chimichurri. Podedelo botar ao chinchimoni, podedes o que queirades, pero Vale. orden, cabeza e respeto. Moi ben. Vale, pois despois deste mensaxe patrocinado pola Xunta de Galicia. Veña. Entón, agora... Tens que cerra. O que? Ou a sección. Ah, porque empecé na... Como se chamaba? Cosas que pensei cajando. Pensei no cajando. Hasta aquí a sección Pensei no cajando. Vale, pois agora vamos facer unha cousa. Preguntámoslle aos nosos seguidores en Instagram que nos contaran moviditas que lle pasaron ligando ou problemas amorosos para facer un consultorio e darlle os nosos consellos. É curioso que o preguntamos e non é a primeira noticia que teño. Bueno. Pois puxámoslo en Instagram e chegaron nos historias e consultas que a xente nos quere facer e ainda non lin ningunha. Vanme pillar todas de sorpresa e a ti, bueno, nen che conto. Entón vamos a intentar facelo o mellor posible, vale? Iremos presos. Os nosos chicoritas son super formais. Mira pa aquí. Seguinte mensaxe. Non sei pinar ben se estou drogado. Se non o estou, non controlo os estertores. Os estertores é o de cajar ou o de correos? Non, os estertores son cando morres e o teu corpo fai cousas involuntarias. Pensei que eran os extractores. Os estertores son os da cosiña. É que eu non me drogo. Beber xi. Muchísimo. O sea, a mí gustan todos os pecados capitales, pero a droga... É que a droga non vamos. Por eso non a practico. Si non te drogarás, entonces ti... Bueno, Si Dios dixera, non te drogarás, aí voy. Pero os pecados capitales todos, a droga non lo... Porque me pasa unha cousa ca droga. Teño medo, son tan torpe que teño medo a meterme a dosis equivocada e quedar pajarito. Di a verdade. Que? Ti que tes medo a facelo mal, que non che sube a gastar os cartos parada. Que nos conocemos. É máis agarrada. O que teño medo é quedar pajarito, entón tal. Pero bueno, claro... O tipo que dix, di, a ver se me entero. Pinar ben. Non sei pinar ben. A frase é agora, humildade. Humildade. Non sei pinar ben. Hai moi pouquitos hombres. Podía deixalo aí. Non sei pinar ben. E aí, pois mandamos a clases. Por que non quitamos as clases de bachata e puñemos clases de pinar? De pinar. Que gustame moito esa frase para chamarlle a... Sí, al follete. Pinar, non? É que outra vez, mejor de Salvaterra e eso es la constancia. Que solo folla ben drogado. Non. No, cando está drogado, no. É o que acabo de dicir. Ah, solo sei pinar ben. Eu non sei o que leo. Solo, o sea, que solo fai ben. Solo folla ben drogado. Si non, ponse moi nervioso. Hostia. E rebento con todo. Hostia. Eso sí que é un problemón. Eso é un problema, claro. Este rapaz ahora. O sea, pero bueno, claro. Pero bueno, como non folla nunca, non ten que drogarse, entón. Non. É a sorte que temos. Este rapaz, por exemplo, agora, vai á casa do concello a falar ca asistente social e explica o caso, teñe que poñer unha paja para drogas. Non. Mira que se non foi llorar. Bueno, pues, mira que foi llorar. Pero que se non vai a facelo igual, que se dixen nos libros. Sí que le diga. Te apartes para drogas, es liga. O que pode invitar.
É habitual que a xente cando bebe o faja mal, non? Ou sea, pero ao contrario. Cuidado. A ver si Ten un concepto raro do que é facelo ben, facelo mal. A ver si lle vai chamar droga a Viagra e o que é impotente. Estamos aquí. A ver se vai ser eso. Ai, se vai ser eso. Agora, follar drogado, iso é doping. Entonces, non folledes drogados, porque se eu non me drogo despois non podo chegar a ese nivel. É verdade. Está moi feo. Eu te digo unha cosa. Señor que lle quiten o tour. E ten que ser aburrido. Por qué? Porque a mellor boteche 2 horas ou 3. Quen quere estar 2 horas aí? Dios mío, para botar 2 horas vou en clase de zumba. 2 horas, eso existe. Hai xente que, para mí, son leyendas urbanas. Se folla. Rides aí neso. Eu quiteime. Súdase muchísimo, non cho Eu recomendo. fui ali a Consellería de Mocidade e se nota de follar. Vale, seguinte. Cita Tinder. Fíxenlle magdalenas e nunca chegou... Fíxenlle magdalenas e nunca chegou a devolverme o tupper. Era de miña nai. Hostia, mira que lle jade, que lle devolver o tupper. Isto quere dicir que non houve unha segunda cita, as magdalenas eran unha porquería, porque eu, por moi feo que sea o tipo, e por moi normal que sea, se me fai unhas magdalenas que están boas, Bueno, entón que fixestes? As magdalenas estaban fatal, claro. Imagínate que a persona recibidora das magdalenas flipoulle o sexo, enamorou unha tipa e... Que as magdalenas, me miro a cara a esta persona e que tal as magdalenas? Fatal. E podo dicir que isto é a peor mierda que probei nunca. Sí, isto de este rollo de esconderse para non dicir, en plan... Claro, entonces non le vedes nada ás citas. Sede vos e nada. Xa, por que vas a unha cita Tinder con un tupper de magdalenas? A ver se é o mesmo de antes. Non tiña padrojas, e dixo, vou follar mal, vou levar magdalenas por si acaso. Que así polo menos tomas magdalenas e mira, efectivamente, follas como os collóns para as magdalenas. Fixenlle magdalenas, por favor. Non pasaba ese traballiño. No, carallo, aparte, hai que darlle funcionamiento ao pequeño negocio. Hai que pagar por as magdalenas. Tampouco vayades a ter unha cita Tinder nunha bakery. Cantar me fixeches para te que levar un tupper dela. Era hacer dous e levaches un tupper. Además que non quedou ela, ou el con ningunha. Sabes? E os amigos comeron xuntos. No, porque non lle devolveu o tupper do ollo, en plan, levo para casa. Ou... Me cago en Dios, que cita Tinder é ese que che dan. É que despois, oye, vou te dir unha cosa, despois din que o Tinder, no Tinder van a lo que van. Aquí a comer magdalenas. Pois vou facelo ahora mismo, sabes? En plan, se é un sitio onde se encontra xente para... Bueno, que podes facer para recuperar un tupper? E ali dicir, dame un tupper. Non é fácil, A xente que che rouba un tupper, eso é lo peor que hai. É a peor calaña deste mundo. Vou te dicir unha cousa. Fóllame mal. Cómete todas as magdalenas. Se un son normal. Faime ghosting. Non volvamos quedar. Pero devolvede os tuppers. E sobre todo se son dunha nai. Devolvede. Porque a nai ponse moi loca co tupper, que despois anda, non encontro o tupper. E ese era el bueno, ten 75. Pero hai un que é el bueno. Que é como, pues, compras 75 iguales. Non sai. Non sai. Non sai. Ti vas ao Porque chino, antes non é había como unha cousa- aquel. Como di, mira, non é como aquel que eu tuve. Antes había unha cousa que é onde as nais compraban os tuppers todos, que eran os tupper sex. Non, como se chamaba? Eso é de xoguetes eróticos. Como? De xoguetes eróticos. Entón, Era Tupperware. pois logo anoteime mal. Ou moi ben. Ademais, vou dicir unha cousa. En ningunha casa de Galicia o tupper bo son dous iguales. En cada casa... Nin teñen tapa, normalmente. En cada... Non me estás entendendo. En cada casa hai un tupper que é o bo. Pero na miña casa, na tua xa non é o mismo. E na do outro tampouco. Hai un tamaño que nos ven perfecto. O favorito. Hai unha forma, unha En todas as ferradura. casas hai un tupper que é o favorito, como os fillos. Sempre hai un que é o favorito. Ti non eres. Sí, xa sabía. Vale, outra historia. Esta vai che encantar. Boteille ficha a unha presentadora da TVG e a cousa foise de man. Opa! Quen pode ser esa presentadora, por favor? Presentadora na TVG hai che ben poucas. Está Eva Iglesias. Presentadora. Eva Iglesias? Presentadora. E despois está Eva Iglesias. Eva Iglesias, que andas a ofrecer por aí? Sonache un tal.
Porque que se vai a de man. Que lle meteu fichas a unha presentadora da gallega. E a cousa foise de man. Entendo que é que houve magdalenas. que houve magdalenas con tupper. Entonces que? Pero xa está. Non hai máis Sí. historia. Non nos dixo quen é. O sea, foi fardar por fardar. Sí. Podes parar. Ai, que me quero sentar así. Vale, xa estou. O sea, hai un señor con su picardía, con sus buenos modos e tal, pero que che acaba de poñer reventei a unha da gallega. Tampouco dixo que a revente. Dixo que a cousa se foi de man. Que reventou, A ver, vamos a ver. Vou mirar o que pon o seu Instagram, vale? Non vou dicir o nome, pero o seu Instagram pon triatleta los fines de semana. Gústame moito o matiz los fines de semana. Que é como o resto da semana, non. Bullicaos, donos con magdalenas, sabes? Toda a porquería cantai. Pero, hostia, triatleta debe estar bien, non? Durante la semana pinto, o sea que é pintor. De casa, supoño, porque de Galicia. Bueno, vou ver se vai ser Van Gogh. Van Gogh. Van Gogh sabía correr, nadar e ser bicicleta. Ese era o que lle faltaba unha orella. Sí, pero Logo non creo. para andar na bicicleta. Vai, equilibrio. A ver, como non che me falta unha orella para andar en bicicleta? Vancho un cacho non te enteras. Se che ven por o lado da orella. Xa sería... Mira como perdeu a orella Van Gogh, joder. Pois... Oye, claro, se che falta a dereita non tes problema, porque ti vas na bicicleta que deixa cuneta aquí. O problema se che falta a esquerda, Sabes que pasa? Que non hai tantas presentadoras na TVG solteiras. Que eu non quero saber, non sei se meterme aí. Por qué? A ver, non quero... O sea, Dar nomes. facemos ahora aquí unha quiniela pim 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 e... E damos co... Porque, quero dicir, solteiras, eu creo que non hai ninguna que se me ocurra a mí agora mesmo. E o de solteiras? Aí está! Sabes? Ti imagínate que decimos hai 12. E hai Sabes que pasa? Imagínate que hai 12. Hai solteiras dúas. E as dúas din, non fomos. O sea, pero, vou te dizer unha cousa. Di presentadora de TVG. Non lle sabe o nombre. Porque se lle soubera o nombre, puñeo. No, Entón é das menos conocidas. no, sabe o nombre, obviamente que se sabe o nombre. Non lle sabe o nombre. Sabe o nombre. Sabe o nombre que eu pongo no tupper. Sabe o nombre do programa no que sale, ao mellor, pero... Sabe o nombre que vai que chocar a ti. A que lle pregunto? E non che di. Pois voulle poñer dar nombres. Dile, tú, ti é triatleta? Ah, no, que é lunes, ponlle, é tú pintor. Vale, a ver se nos contesta antes de que acabemos o programa. Veña, outra historia. Esta é gordísima, tío. Porque esta va en varias partes. Na boda dun amigo lieime con súa irmán pequena. Vai case un ano diso, pero dende entón segue pasando ás veces. Non moi continuado, pero de cando en cando nos atopamos ou facemos por atoparnos, pasa. Cando nos atopamos, non facemos por atoparnos, non? É que damos para follar, sí, eso é facer por... Ai, estabas aquí. Sí, estabas aquí desnudo en mi cama. Que, pues, bueno, pues ahora que estás, pues non entenderás. A cousa é que no principio só se enterou un colega. Pero claro, estas cousas son difíciles de agachar, sobre todo se estás borracho nunha boda. No que é a irmán do novio, que a conoce todo o mundo. E agora sabe prácticamente todo o grupo, menos seu irmán. Obviamente non lle quero dicir porque non lle vai sentar nada ben xa que sempre a protexeu, pero claro, ao irse enterando cada vez máis xente teño medo de que se entere por terceiros e ainda sexa peor. Que fago? Pois se queres comunicamos nós. Podemos facer un rollo de... Sí, mira, imagínate, sería... Primeiro de todo, devolve o tupper. Sería precioso abrir aquí agora un espacio para que nós lle demos noticias á xente de parte de xente cobarde. Sabes, en plan, imagínate, alguén se quere deixar co seu mozo, pois en vez de dicir ou el, dicimos nós. Mira, a José Luis que che quere deixar porque eres tonto de perdido ou porque non lle caes ben a súa nai, sabes? E sería precioso.
Entón, ahora nós podemos dicir ao irmán da chavala, oye, que tu mejor amigo se está zumbando a tu hermana e que non te gusta. Vale. Spoiler, non és virgen como pensabas. Por exemplo, podemos decir que nos manden Moncho, non che vou devolver a desbrozadora, gústame moito, non paña como a miña. Por exemplo. La desbrozadora é tu mujer. Claro. Eu podo dicir unha cousa e ao mellor é verdad. Sí. Que sempre fago gilipollas e a veces é verdad. Se a tua irmán se a mí, é que non teño irmán e a mellor estou confundido, pero a mí se me veo a amiga e me din folleime a tua irmán, collo polo peito e dixolle, correuse? Sí. Ole ese cuñado. Non, ese sería o importante, que o estea pasando ben. O sea, follatela bien. Claro. Eso é o importante. Claro. Foda, oye, a irmán tamén terá que foder. Sí. Eu... Que ten de malo? Non ten nada de malo. O que pasa é que nunha boda, Que? nunha boda a xente non debería de morrear nin de liarse. Nunha boda a xente non debería divertirse. É un momento trágico. É que é un momento trágico. É que, dicir, se os novios non van follar, porque ningún novio... Isto da luna de miel son películas. A luna de miel non, a noite de bodas... A luna de miel tamén son películas de carallo. Pero a noite de bodas son películas. Sabes, este rollo de ai, llegamos e nos acostamos e el mejor sexo de nuestras vidas. Non é verdad. Eso está ben en Nova York, en Madrid, que comeches un canapé. Depois de comer 14 jabalís, como se come na boda de gallegas, o que faz é deitarte, abrir unha ventana e a peidos toda a noite. Sin haber cruzado palabra ca outra persona en todo o día. Efectivamente. Entonces, as noites de boda non existen. No. Entonces, está feo que si os noivos, que son os que están facendo todo ese gasto, non follan ese día, pois o resto hai que ter un poquito de respeto, joder. Quero facer un cambio en Galicia. Un cambio. Moi acertado que dixeches, pero vemos outra cosa a cabeza. Quen leva das bodas? Chicolino. Chicolino, tema bodas. Vamos a ver, quero facer unha cousa. Ti casaste pola mañá. Recordemos que as bodas de tarde non son bodas. Non. É unha fiesta de cumpleaños. Casarse pola mañá. Para botar todo o día de cubatas e o que queira ir a festa a noite que vaya. Ti casaste pola mañá. Podo dicir unha cousa? Adelante. En Chicolino houve un récord de... Queremos conocer a xente. Sí, porque houve un récord en Chicolino que é a xente que tuvo máis horas de barra libre en Chicolino. En Chicolino, non digo que sea en Galicia. Que foron, cantos foron? 9 horas de barra libre. Queremos conocer a esa xente que estuvo 9 horas de barra libre. 9 da tarde. Sobre todo, que pagou 9 horas de barra libre, porque canto vale unha hora... No, a mí os que pagaron non importa unha merda. A mí me importan os que quedaron hasta o último momento. E os que pagaron tamén que son... Quero dicir, salíalle máis a conto pechar un bar que pagaron a barra libre, Os que joder. pagaron non ven isto. Porque os que pagaron son os que se casaron e eses non se queren divertir. Para que van ver isto. 9 horas, de 9 da noite a 6 da mañán. Se alguén supera, tamén que avise. Que avise, que avise. Ahora, barra libre en restaurante. Non eso de fomos para casa e no galpón puxamos bebidas. Puxamos todos e tas hasta. Eso fixamos todos. No. Eu estaba facendo algo. A Chicolino. Chicolino. Mensaje institucional para Chicolino. Podo mandarlle un mensaje a Chicolino? Chicolino. Non sei, agora xa manda outra persona, pero bueno. Chicolino. O ano cumplo 30 anos. E quero celebralo. Entonces, se pudera ser gratis en Chicolino, millor. Non me importa ir sola. Gracias. Fajaritos ahora. Canta. Chin, chin, chin. Bueno, que? O que leva as bodas, Chicolino. Chicolino. Vamos a ver, nas bodas, a partir de agora, vamos a facer un cambio. Isto é Galicia, temos que adaptarnos. Galicia ten a súa propia identidade, sí, a súa propia cultura e a súa propia forma de ser. Non podemos facer o mesmo que Endogamia, chamamos. En Madrid, Ah, non. Pensei que era endogamia. Que se fai en Madrid, en Ávila ou en calquera sitio. Sí. Casámonos pola mañá. Sí. E que fan os novios despois de casarse? Ir facer fotos. E que lle bote unha... Ir facer fotos. Sí. Eso é unha porquería. Vamos a facer unha cousa. Sí, señora, podo... Por favor.
Juntos super rápido. E ya. Son persoas que non fixeron fotos en su puta vida e ahora, antes da boda, fotos. Durante a boda, fotos. Despois da boda, fotos. E depois ainda fan unha posboda. Pero que somos aquí? E despois enseñen os hijos de miraste que era o que tiñas as sido sacadas, hostia. Mirar fotos da boda, non quero mirar fotos da boda. Dios. E aí está a xente a esperar por comer porque están facendo 4 fotitos. Que quedan bastante mal, por cierto. Pero non é culpa do fotógrafo, é culpa de que o evento non vale para sacar fotos. Bueno. Si vas a sacar unhas fotos ao rally e iso queda espectacular, vas a unha boda que foto. Chico lindo. Eso. A xente cásase. Acaba de casarse, vai sacar unhas fotos. Sí. Despois comen, beben, e depois van para a cama con intención de follar. Non. No, ninguén vai con Vamos a casarnos. E ese tempo que temos de espera, que suele ser 1 hora e media, para sacar as fotos, e de foder. Casádevos. Botades un polvo, sacamos as fotos que non interesan a ninguén, botades un polvazo de hora e media, un polvo criminal, e pois comes e bebes toda a tarde como un caimán. Iso non vai que fazer. E non comer, beber, e pois hai que ir botar o foguete, porque hasta que non fodes, non estás casado. Subo a apuesta. Que en vez de dicir o cura, puedes besar a la novia, dija, puedes follar a la novia. E ali en reo do altar, gancha a plata. E o padriño, pois eu tamén, cariño. Ente paga. O padriño que a madriña, porque non son que... Porque son parexa. Claro, senón. Eu sempre de pequena pensaba que si ti tiñas un padriño ou unha madriña que tiñan que ser mozos. Ah, sí? Home, claro. Se non porque a teu padriño e a tua madriña. Sempre pensei que tiñan que ser parexa. Sí. Verdad? Ten sentido eso. No, ningún. Vale, pois eso. Unha cousa, para adelante esta nova formalidade das bodas, Sí. e obviamente non digo que teña que ser entre eles, No. Algún quen queira. Claro, algún quen queira. Por iso é importante invitar ás bodas a algún folla amigo. Que non lle importe, que estedes comprometido, que eso é... Normalmente, cando nunha relación hai un solteiro e unha persona con parella, ao solteiro non lle importa que o outro teña parexa. E, sin embargo, ao tal sí que lle importa que... Vale. Estábamos falando. Do tipo... Que lle follou a irmán. Que lle foi a irmán, pero xa dixemos que yo comunicamos nós con moito gusto e que se ela o está pasando ben, E que para adelante. Ahora non me fajas unha porquería. Eu agora deixo chamuto. Podes parar de facer alegorías. Alegorías con vehículos. Eu agora deixo chamuto. E ti monta a moto, tal, non sei que, chega e está gripada, non me anda. Eso non, aí enfádame. Ahora chegas, darme a limpiña, depósito cheo. Dixo unha cousa, o irmán sabe. Ninguén é tan tonto como para non saber. O irmán non se entera de nada. O irmán sabe. O irmán xa lle dixeron. Dixo o amigo, bueno, macho, que teño que ir follar para ter dijo fumito. E coloulle. Vale, pois eso, que lle mandamos o noso vídeo e listo. Vamos a ver. Pero non lle mandamos. Como lle mandamos? Dixemos. Que non lle sabemos o nombre. Dixemos. A ver, facemos un mensaje aleatorio. A la de 3. No, facemos un mensaje aleatorio e quen se este follando a irmán dun amigo que lle mande. E así vale por todos. Deixamos os nombres. Vale, deixamos o espacio para o nombre. Mira, tu hermana está siendo penetrada por... Vale, veña. Hola, somos todo mal. E vamos che dar unha mensaxe. Resulta que o teu amigo se está follando a tú. Así que quería cho comentar. Amén. Viches que deixei o espacio... Non dixen irmán. Amplio, por xa que a min venir, non? Non, deixei un espacio amplio porque pode ser... Estás follando a tua irmán, tua nai, teu tío político... Bueno, poden ser moitas cousas, porque aquí todo... Claro. Entonces, bueno, pois xa tedes este mensaxe, ora recortádelo, e venga, a funcionar. Vale, outro. Dixemos, solo la puntita e agora vou camiño da guardería. Isto é o que pasa por non ir aos centros quérote da Xunta. Efectivamente. E poder estar funcionaria que ten máis precaución. Si al preñou a puntita, cuidado. Vamos a ver. Tamén che dixo, se te dixo a puntita, xa preñastes. Como che metan teiro, quintillizos.
Podo dicir aquí unha cousa. E que? Nunca é solo la puntita. Nunca é solo. Deixemos a broma. É como dánseme malas despedidas, non eres tú, soy yo, é solo la puntita. Vai xiro toda para dentro. Porque eres incapaz, como mides eso? Hasta onde chega a puntita? Eu Porque te digo unha cousa, a puntita do meu corpo é a gaita. a mí eso te... Non, é a puntita. Meto-che a puntita, a gaita toda. A puntita. Vou chamar a puntita a partir de agora. Queres me ver a puntita? Que a mí está moi pasado, non? De dicir yo ao chaval, non, pero non metes a punta, mete todo e dime, xa está. As cosas pasan. Bueno. Despois hai depresións e botaba na barraca. Outra. Acercouse unha rapaza e díxome que me parecía a Alex Ubago. Marchei de Hostia, ali. hijo de puta. Perdón. Sentínme insultado. Perdón. Sí, a verdad, eu creo que, bueno... Ti imagínate, no, Pero bueno, é unha forma moi bonita de dicirlle que no... En vez de dicirlle, como ese famoso vídeo, Contigo no bicho, acordaste de Contigo no bicho, pois dixe, ai, como te pareces a Alex Ubago? E así xa se desmoraliza e xa marcha. eu creo que nunca jamás hai que pensar o que pensa a outra persona. Hai que preguntar. Esa rapaza mellor tiña a casa empapelada con postres de Alex Ubago. A mellor esa persona tiña unha miopía fuerte e parecía guapo a Alex Ubago. E ti perdeches de meter a puntita. Pero, vouche digo, a ver, Alex Ubago, iba a dicir... Claro, que che vou dicir... Non é feo de todo, sí que é feo. Non é feo. É simpático, tampouco é. Alex Ubago. Feliz, tampouco parece que che vai a facer. A mí o que máis me preocuparía... Entón ten que follar moi bien. Claro, sí, é verdade. Claro, porque... Ainda que dá algún afán, Ou da chuntar para con magdalenas. Eu non marcharía porque me dixera pareces tal Ubago. Si non... Por que se siga acordando Alex Ubago? Onde tes a cabeza? Estás coitando cadena dial. A mí o que me preocuparía sería eso. A ver, já algo máis. Ir de verbena é acabar tomando a última cun da orquesta. A ver, a novos capítulos. Isto era de ligar, non? O sea que... tomar unha de... Sí, que tomar a última. Non é como se eu agora vou e... Non, non é como cando ti foches outro día con Román a tomar a última. Non é o mesmo significado. Claro, se era un tomar a última de... Sí. Claro, de en tu casa, subes. Isto que fan moito nas películas en Nueva York. Subes a tomar la última en mi casa. Sempre fan a mí, me di, subes a tomar un café a tan tarde, non voy a poder dormir. Sabes que esta tontería? Sí, e claro, non podo dicir eso porque eu teño cociña no baixo. Non, ti non podes facer eso porque ti todo o que che den cargo. Subes a tomar un café e galletas tes. Porque si un café así solo, a mí non é... Efectivamente, vou tomar un café a galletas e depois para a casa. Ti subes arriba, se che din que dai ver café. A ver, é que- E poi se che a follar, se nacho o café, dalle un ollo. Onde está o café? É que Non, tamén- é eufemismo, non. A mí non me gustan Café. as metáforas. No, A mí ni me gustan como son. non te gustan as metáforas nin un chupiflar de fresa. No, nin un pica-pica, pero é unha porquería. O pica-pica, porque fai así. É para meter na boca, eh? Hostia, pero depois cagas fuerte. A ver as siguientes capítulos, di a chavala, cun cantante de orquesta, con outro sí, con ese mismo non creo. Porque vai ter un montón de capítulos, joder. Que no, porque- Agora vou... Es imposible. Vai ir a outra festa. O que Porque quero vou dicir- O malo de ser cantante de orquesta é que sean lís con alguén. É que hai unha página que che di onde va a estar. Eso é o que quería dicir eu. Se vos liades cun ou cunha cantante de orquesta, non facer a fricada de ir a todas as actuacións ás que vai a actuar, joder. Porque esa Que veña a persona... actuar onde estou eu. Ai, toa, porque esa persona quere ter unha libertad de... Sí, o cantante de orquesta quer libertad. Quero unha libertad, É o que non quero. lle facer eso, hombre. E aparte que non hai que perder... Hai que ter un pouco de orgullo. Hai que facerse valer. Hai que facerse valer. Non andar por aí, eu que sei. A menos ser que el cantante de orquesta sea Maluma. Entonces, si vai de todos os lados que ele actúa. E dá a andar. Peregrinación a conciertos de Maluma. Buah. Xa anótome, carallo. Con mochila ao lombo e todo, Neses albergues. De rodillas. Os albergues desa peregrinación, os somieres iban levar un traballacín. Mira, esta vai a moita gracia. Xunteime con unha da outra punta do país e despois de quedar varias veces sigue dicindo que lle cunde e jódelle. En plan, cago en Dios, quero seguir quedando e jódelle a esta persona.
Da outra punta do país é de Xinzo. Ou, Pero eu creo que sí. ou é, porque non é o mesmo Xinzo que Tarragona. Se é Tarragona entendo tipo en plan, me cago, tío, hostia, me salindo A ver, ti te podes dicir que no, pero como, no, si ela quere, hasta que ela me diga, para. Ai, pobriña. Pobriña. É que eres muller é guapa, non sabes o que é iso. Se che din de follar, vas onde sea. Mira que me estou liando con unha de Moscú e ela me di que se hoxe vou follo, teño que ir a Moscú. É que non sabe cando vai volver pasar. Ela podes dicir que non. Podes dicir que non a ti. Outros temos que dicir que sí a todo. Vale, entonces que podemos facer? Que traia pa aquí, hostia. Vai che querendo follar, que máis queres? É verdad. Se che quere follar, tamén che quere aturar. No. Non funciona así. E cando nunca follar eu perdo, paso. Eu se unha persona me dá de follar, hostia, podo aguantar que lle cheiren os pés. Vale. O meu ex quere que volvamos a ser os mejores amiguis. Sacádeme de aquí que é un pozo sin fondo. Hostia, hai moitas cousas raras aí. Fallar nomenclatura. É unha cousa que, como se di, sei a palabra subestimar, porque é o que me pasa, pero cando é ao revés é sobreestimar. Creo que nos sobreestimades. Tedes que darnos a información máis directa. Rollo, o meu exmozo quéreme volver a foder. Non, creo que o seu exmozo o que quere é... porque é como... Ai, quere que volvar a ser mejores amiguis. O sea, que quere follar, pero sin implicación sentimental. Non? Sin besos. Sin? Besos. No, quero dicir, sin responsabilidade. Somos amigos, entón podo me liar ca cantante da orquesta e seguila por toda a gira. Pero tamén a ti cando esteas na casa aburrido, non? Que é o, en plan, tomamos un café, o que fan os amigos. Que vida tan apasionante ten desas persoas que follades. Eso fais. Podes follar con máis persoas. E que consello damos a esta persona? No, bloquear, o meu consello é bloquear para sempre, de eternamente, sí, amén. É que Listo. non hai ninguna dúda. No momento no que escribes hola te dejo ou no que che escriben hola me dejas, bloquear, chao pescado. Adiós. Ti imagínate ahora. Non vale posar nada. Vas ahora a churrasquería do pueblo. A comida da chica jarría. E vas polo coche e dices, vou parar aquí outra vez. No, hostia, no. Hostia, no. Pero só le pongo as patacas fritas. No, igual, a cajarría é a mínima. No, porque está todo envenenado, está todo feito unha pocilga, hai cucarachas. E aparte nunca son só as patatas fritas. Nunca son salpa, non sempre lle cae. Depois sempre ve unha salsa de churrasco. Sempre ve un criollo detrás. Solución, bloquear e comentario en TripAdvisor. Isto está moi mal, porque así facemos sororidade entre todos e sabemos onde non hai que parar. Eso estaría ben. Tedes que facer Gustaríame un Mega Advisor. No, é TripAdvisor ou mellor Google reseñas. O TripAdvisor está ben. Mega Advisor. Gustaríame un TripAdvisor de homes ou Non lle gustou a idea de Mega Advisor, lo que fora. de mozos, de parexas ou de mozos, de parexas, pero bueno, eu quero dicir, Ti tente nos homes. Eu quero sorpresas. Eu non quero salir ca mente envenenada. normalmente as chavalas, eu ainda que me lío con unha chavala e teña problemas con ela, sempre vai ser mellor que un home. Sendo a mesma relación sentimental. Entonces, un TripAdvisor para relacións, non? E ti, Un entonces... TripAdvisor de homes. Por que non lle chamamos Mega Advisor? Vale, MedAdvisor. Entón, vamos chamar MedAdvisor. Entón, ti, cando te lías cun chaval, deixas o teu comentario, a túa reseña, e puntúalo dun ao 5. Sabes? Non me gusta. Sí, a min sí. No. Pero a miña idea non é a túa. Disculpe, CEO de Mega Advisor. Toc, toc, toc. Viña a facer unha proposta. Vale, pase, non me interesa. Para que me fan pasar? Joder, mamãe. Esta frase que se dicía moito de pequeno. Xa que jode vir en balde. Sí. Bueno, a ver. Quero chamarlle ex-advisor. Pero... Solo de ex. Vale. Non O vale. sea, se é un rollito de unha noite... Unha noite e tal. Vale. Vale. Ter unha mala noite. Ex-advisor. Ex-advisor. Pois vamos a chamar... Que aí é cando conoces, cando sabes que cando dis este hijo de puta deixa o calzoncillo tirado despois de ducharse e depois vas ti e por riba ten raspallón. Un calzoncillo non fai nada, pero ter mierda no baño é unha porquería. Pois o ex-advisor. Gústame moito,
e poñemos aí reseñas del 1 al 10, e despois, porque non... Sabes a que se parece moito a Xadvisor? É que non. A Facebook. Molaría tamén moito, porque podeslle poñer fui, no TripAdvisor normal podes poñer fui con amigos, pareja, familia, sabes, isto igual. Tuvimos unha relación de dos, de infidelidad, de trío calavera, de orgías, bueno. Fui yo sola, pero tenía amigos. Exacto, sabes? Este rollo de fui con, bueno, pues... que máis podes facer no TripAdvisor? Despois podes estrellas de 1 a 5, despois podes clasificar os comentarios, podes elegir en plan que me sala solo comentarios no que falen do precio. Perdón. Bueno, claro, no TripAdvisor podes poñer filtrar solo comentarios sobre precios. Pois aquí filtrar solo comentarios por que tal Cociña. Que tal os polvos. E todo, 5 estrellas en cociña. O tipo follaba con os collóns, era un hijo de puta, era un cabrón, pero cociñaba de 5. E ao mellor interésache. Claro. E mira, vou 5 meses con este. Claro, e xa sabes o que te tes. Xa sabes, pois justo moitísimo esta proposta. Por exemplo, a que andan os informáticos da Xunta? creo que non traballar. Entonces que sigan. Correcto. Ti imagínate que ten, por exemplo, sexo, cociña, manitas. E 5 estrellas en manitas. Ai, mi, si ten manitas... Se ten manitas e ten 5 en sexo. Sabes, que tipo sea moi mañoso, que sabe echar arreglar un baño, pintar, non sei que, tipo, hai 5 estrellas, e diste, eu estou arreglando o piso. Dolle unha oportunidade. Si sale bien, teño home para toda a vida. E si sale mal, queda o piso. Niquelao. Sí, sí. Esa Pois justame. E tamén que teña unha pestañita para reservas. Sabes, que podes elegir no calendario pois este sábado está libre e vou ir ás 10 da noite. E xa podes reservar sin ter que falar con el. E reservas ao cociñeiro. Claro. De 10 a 12. Non imos follar, non. Imos comer. É como nunha mesa cando reservas para un restaurante, sabes? Que non tens que chamar por teléfono e falar co camarero, non. Xa reservas ali, a que hora, que día? Pois de tal a tal, tiene 1 hora e media para estar na mesa. Pois aquí igual, ten 1 hora e media para estar co fulano este. Sabes que me parece que vai pasar con TripAdvisor? Que? Que vai entrar Martiño Rivas e vai ter la mesa de las 8:15, de las 8:30, de las 9:30, e o resto imos estar así, e o hijo de puta, pam, pam, pam. Que pasa siempre. Pois o TripAdvisor. Aí está. Outro invento, unha genialidade de Carla Núñez. E aquí unha persoa. Hai fotos que con un ángulo determinado engañan tanto que con tal chasco nada vai ben despois. Suspendeu redacción, amiga. Sí. Rollo, que hai persoas que che mandan fotos que che engañan. E despois velas en persona e diste, ai, me cago en Dios. Vou dicir unha cosa, tal como estaba redactado, parecía que falaba de fotos polla. Pa ver se vai ser Porque iso. según o ángulo, parece que vas pa casa con unha barra de chope e chegas ali e tes un chourizo pequeno destes de facer ao viño riquillo, sabes? Que Tens son razón. pequeniños. Pois mira, vamos a inventar outra aplicación. TripAdvisor. Podemos inventar TripAdvisor e podemos inventar tamén filtros para fotos polla. Que che den unha tonalidade. Un perrito, un sombrero mexicano. No, que che cambie un pouco a tonalidade e che poña máis morena. Sí, o Que che quite os pelos. O problema das pirolas suele ser o color. Ese é no que se fallan as pirolas. Pero a foto, mellor... Tena moi blanca. Hostia, no, pero se ves unha amarillenta... E se me piscar a ti. Eso se está a cara. Con un plato noso. con un corrector que lle podes eliminar as imperfeccións. Incluso un filtro que xa che apoia directamente erecta para a foto, aínda que non estes. Hai unha dificultad para eso. Xa hai que algunhas personas que só pensar en montar unha foto polla e xa se paran cachondos. Hai chavales que como unha foto polla, Sí, pode contar unha historia. Veña. Un pouco fea de TripAdvisor. Fillaste-le ti? Non. Ah. Eu fixeronme. Unha foto polla mandando? Non. Mandaches unha foto polla? Non, nunca. Estaba eu nun bar tomando un vato con unha persona e dime, eu teño un lunar na pirola. Digo, como? Podes ter lunares nas pollas. El sí, e digo, teño un lunar na pirola. E que lle contesto? Ti dixe isto que dis? Vale. A ver, eu direi, enséñame. Ese foi o que fixen eu. A ver. Enseñouche. Efectivamente. No bar? Sí. No medio do bar? Non era un pub. E había pouca luz, pero sí. Entón, como sabes que tiña un lunar se non había luz? É suficiente. E onde estaba concretamente, podelo representar? O capullo. Sí. Sí. É como de agrandar o lunar. O
lunar era normal. E o capullo? Normal tamén. E sabía... Para ti que é normal? Podes dicir que tamaño para ti normal? Máis de 1 milímetro. Ai, este é un drama. Miña nai. Na miña despedida de casada, cuidado que as despedidas de casada las carga el diablo, coñecín a un chaval estupendo. Conxeniamos xenial. Xa na despedida de casada, O sea, Anotei o seu número, pero como iba como as grecas, tiña medo de telo mal anotado. Non se lle ocurreu chamar. E o que fixo foi, con 4 datos que sabían del, fixemos un equipo de investigación. E demos co seu Facebook. Xa sabemos que non tiña 20 anos. Non podía deixar escapar a ese chaval tan estupendo. Abrín o Facebook e salía moi guapo na foto de perfil que a súa muller que estaba embarazada. Agora é un papá feliz. O meu problema é o seguinte: como se volve a confiar nos homes con este percal? non se hace. Siguiente pregunta. Oye, me gusta moito a actitud desta persona. Sí, super Despedida sana. de casada, Dá festa de despedida de casada. A ligar. Ali, claro, que vai. Despedida de casada. Xa vades na outra. Como? Non che vai. Pois, joder, é unha actitud de vida increíble. Claro, aquí hai problemas a tutiplén, pero... Ese era, irmán. A ver, hai que leválo preso lá. Claro, problema que lle vexo eu, nunca buscas a nadie no Facebook. No Facebook están as peores fotos. Claro, e aí o Facebook é moi familiar. Tiñas que haber entrado no Instagram, que seguro que non tiña fotos ca muller. Sí. Non? Tiña fotos na motor de agua. Fotos na motor de agua, mandaría fotos pollas, xa ten ali en mensajes favoritos para, sabes, directamente para mandalas. Sabes que hai? Ao mellor en mejores amigos xa comparte fotos Sabes que polla. hai peor que unha foto polla? Que? Unha foto polla que arriba poña reenviado. Eso que sería como... hostia, córrete no pago. Entonces, bueno, ao mellor teñen unha relación aberta, lábase moito eso. Esta é moi buena. Ela tiña mozo e liámonos. Pideume un tempo para deixalo. Unha vez o deixou, apareceu con outro. Isto, claro, el pasou o traballo en facer que se desenamore do outro, non sei que, facer que o deixe, non sei que, non sei canto, pasa todo ese traballo, pasa outro e se la lleva por delante. Non, sabes, vou decir aquí a culpa é dele. Por que? Porque este é moi de home de... Ai, xa teño. Ai, sí, Xa está. confiouse. Xa está. Ves o sábado a tal. Ai, non, me levanto domingo, xe non vou. Vino outro aguilucho e tras te la rapañou. Por eso, porque- En os difuciños. Nas relacións hai que estar sempre alerta. Hai que dar sempre si hai. Hai que dar sempre. Ela dixo, sí, pa adelante e tal, pero non te... Pero ti despois que dache a xogar ao FIFA 7 horas un sábado á tarde, ela dixo: ai, mira, ese futbolista de terceira regional, que rico. Iso lo papá. Iso, papá. E pa- Non la culpo. No, claro que non. Debería que ter a información. Que ofreciste? Ah, claro, que ofrecistes? Devolveche o tupper. Claro, é aquí. A balanza. Que diría ex-advisor sobre isto? Quen? Ex-advisor. É que é difícil o nombre, eh? Pensei por un momento que era un Instagram colombiana ou de Noruega. Aquí, ves, entraríamos no ex-advisor e miraríamos a puntuación que ten un máis o outro. En ex-advisor, se unha persona colle parexa, sigue estando en ex-advisor ou só la persona? Imagínate entrar en Advisor a curiosear e que te o teu mozo e que poña arriba próximamente. Vale. Chavales, hai que estar atentos, hai que ir a todo. Isto é como no fútbol, hai que ir a todas. Porque non vas a unha, pañan gol. Eu por mí podemos deixar aquí estas historias de... Porque ainda nos quedan máis, pero hai que ler un montonazo e podemos deixar para outro programa e tal. E de paso que a xente nos siga mandando anécdotas, historias, consultas, bueno, este tipo de cousas. Que sacamos en conclusión de todo isto? Que é gracioso que damos consellos amorosos nós. Sí? Que temos máis drama en riba que Lidio Lozano. Non? Eu non teño nada, nin drama, nin nada. Ai non, pasoche un pouco. Podes facer unha transferencia de drama. Venga.
Pero Molaría, pásame ¿no? dos flojos que estou empezando. Non me pases un top a ver se mis carallas. Pásame así cositas. Que queres? Un drama, eu que sei, porque hai moitos tipos de drama, familiares, de amistades, de parexa, Ai, non tes algo así máis suave? che enfermedades. Deronche mal unha talla no Zara. Algo así para empezar de poquita cosa. Bueno, pois mira, vale, podo che dar un de que pedín un gin tonic e me puxeron un vodka con limón. Dese xa teño. No. Pois non sei. De que non lle atopas o clorópelo. Vou me poñer con ese drama. Vale, non lle topo con o pero. Dou ansiedade. Esa tontería, mira que me tontería me dou ansiedade. Porque claro, estou contenta con ele e vexome, non me vexo ben no espello. Verdad? Ai, que difícil é ser ti. Pois nada, Devolved os tuppers. hasta aquí outro maravilloso programa. Veña, por mí xa estaría, chavales, Chausillis. chausillis, vémonos a semana que ven. Hostia, non sale nin pan de tres. A ver agora, chausillis. Ahora creo que saleu.